Volve a recreación do prensado da uva nos lagares rupestres do concello de Oimbra. Esas estruturas talladas en rochas de montaña polo home, e a antigüedade desos lagares parece que provén da zona medieval, porque en aqueles tempos o viño iba á bodega, como vai agora, pero as bodegas non están como son agora modernamente, senón que eran entre as viñas. E os pequenos viticultores facían o viño entre esas viñas, como hasta o século XVII ou século XVIII. O Inorde é quen aporta as uvas que se empregan nesta xornada procedentes das súas fincas na comarca de Monterrei. No ano 2018 fixemos unha prensa, un artesán local fixo unha recreación dunha prensa no lagar de San Preto, que é o que temos como buque insignia para facer estas actividades. Porque tamén nos din os estudios que se fixeron a través da Universidade de Vigo que había daquela un oficio que era o prenseiro, que eran prensas móviles que se iban movendo por os distintos lagares. Non cada familia tiña unha prensa, senón que se chamaba o prenseiro para facer o prensado do viño. Entón, nós imos recrear no lagar de San Preto ese pisado e prensado, que, como eu sempre digo, naquela época non habería moitos enxeñeiros ni moitos arquitectos que deseñaran o que son os lagares, pero a arquitectura funciona ao milímetro, é dicir, vese como unha vez que se pisa ese viño vai hacia o bico e cae, para recoller nun cántaro. En Oimbra teñen inventariados 24 lagares. Son o concello con máis concentración de Galicia e hai outros que aínda están sen descubrir e van aparecendo en ocasións tras a vaga de lumes.